Farruco. Sabe lo que che digo, Mumu? Penso que cada día estou máis guapa. Non sei se é por estas orellas tan lindas ou por este pescozo precioso, pero son a xirafa máis guapa do val. Rita, ela é a única xirafa do val, por iso ela é máis guapa. Viches que león tan bonito e elegante? Con esa melena, eses ollos verdes, esas patas fortes e ese cu xeitoso. E vai a dentes amolados. Hola, don León. Psst, psst. Hola, que tal? A min seguro que me contesta. Hola, don León. E logo como lle vai hoxe? Facer non nos fai caso ningún. Pero é tan guapo que lle vou falar. Ten unha melena preciosa, importalle que lla toque? Xa sei que son precioso. Teño un pelo ideal e uns ollos relocentes como o sol. Son o animal máis bonito de todo o universo. E vosoutras dúas, como soportades ter ese aspecto tan extraño? Ti, vaca, es moi rebola. Tes os ollos moi separados e o fociño telo... En fin, non o podo nin describir. E ti, bicho longueirón, onde vas con ese pescozo e esa cor que tes? É que non che me gusta nadiña. Mumu, o león portouse fatal connosco. Ai. A vos parecevos que teño os ollos separadísimos e que o meu fociño é horroroso? Pois claro que non, Mumu. És unha becerra ben xeitosa. Tes uns ollos grandes e bonitos e un fociño perfecto. Por que faz esa pregunta tan rara, Mumu? Hai un chisco, íamos Rita e eu paseando pola beira do lago e vimos un león. É certo, era un león precioso, cunha melena lindísima e uns ollos que brillaban como o sol. E uns dentes relocentes e branquísimos, seguro que os cepilla todos os días. Total, que fomos falar con el. E a verdade é que o señor león non nos fixo nin pouco nin moito caso. Ademais, non sei por qué, deulle por dicir que éramos feas, que se tiñamos os ollos separados e o pescozo longo demais. É un farruco, león ese. Isto non pode quedar así. Temoslle que aprender a ese león que hai que tratar con respecto á xente e que está mal dicir cousas ruíns dos outros. Tengo unha idea. Por que non lle facemos creer que é feísimo? Así aprende que non pode ir por aí adiante facendo que os outros se sintan mal. E como facemos para que o león pense que é feo? Por que non disfrazamos de león a Alfred e o poñemos cunha pinta horrorosa? Iso é o que imos facer! Desculpade, pero non teño intención ningunha de disfrazarme. Anda, Alfred, faino polo equipo. Non, comigo non contedes. Alfred, estás bárbaro. Tes que atravesar a cortina de auga para que cando o león vexa o seu reflexo pense que é horroroso. E nós agachámonos para que o león non nos vexa. Imos facer unha proba primeiro. Alfred, cando me mire na auga, ti achegaste. Estamos. 1, 2, 3. Fantástico, Alfred. O león vai caer de cuco susto. Que guapos son, son precioso e distinguido. Son feo de raio! Eu son guapo, eu son guapo! Isto non pode ser verdade! Volvínme feo de súpeto. Seguro que foi unha alucinación. Non! Que ben lle estivo! Viste a cara que puxo o farruco do león? Milo, agora dame pena. Anda todo encoimado. Témoslle que dicir a verdade. Anda, ven, Mumu, que agora temos que domar un león. Hola, don León. Sei que non vos caio ben polas cousas ruíns que vos dixen.
Sempre me mofaba dos outros, pero agora son como a todos. A verdade, don León, é que segue sendo tan bonito como foi sempre. E se non nos cree, volva a mirar o seu reflexo na auga. Non me atrevo, non aturaría ver outra vez esa cara tan fea. Hai que ver, guapo será, pero é un mexericas. Mírese aí dunha vez. Sigo sendo guapísimo. Grazas, amigas, fixéstesme moi feliz. Desculpademe polas maldades que vos dixen antes. No fondo creo que sodes moi bonitas. O león aprendeu unha lección moi valiosa. Que todos temos características boas. Alfred fala pouco, pero di moito. Milo ten moi boas ideas. Talalo é espelido. Mumu é moi simpática. Olga é moi churrusqueira. E eu son a mellor de todos.